son María Arufe e traballo no grupo de investigación de terapia celular e medicina regenerativa da Universidade da Coruña. E xunto co meu compañeiro Xoán estamos traballando nas células NAI. Estas células NAI as extraemos dos cordóns umbilicais que a xente doa. Gracias a que temos unha colaboración co grupo de obstetricia e ginecología do CHUAC. Que facemos con ese cordón? Extraemos as células NAI. Por que son importantes para nós? Porque son moi versátiles e podemos facer moitas cosas. Podemos ver como de forma natural estas células van envellecendo. Tamén podemos modificalas xenéticamente no laboratorio. As modificamos para intentar crear unha cura para estas doenzas que estamos traballando con elas, que son a artrose e a endometriose. Polo tanto, para nós é moi importante pedir a todas as mulleres que dan a luz no CHUAC que doedes o voso cordón umbilical.